Son Denis Lozano e gañei o CSIC a videoensaio internacional coa obra Series diferentes. No meu videoensaio tentei facer unha reflexión sobre a evolución das series ao longo da súa historia e como chegamos á época dourada que estamos a vivir nestes días. Pareceme moi interesante analizar a chegada de internet e como isto cambiou a sociedade e as series como reflexo desta propia sociedade cambiaron na súa forma, nos seus contidos. I made a commitment here last week that I was going to come out to my kids and I didn't do it. Because it just wasn't time, you know? But I will, and it will be soon, I promise you. Come on, see Lila, the bearded woman of Brussels. This, Jen, is the internet. Os premios María Morales penso que son unha iniciativa moi acertada, xa que fomentan a creación de contidos sobre audiovisual en galego. Penso que a Academia proporciona unha ventá de visualización moi interesante que moitas veces este tipo de traballos non atopan. Desta forma creo que anima moito os investigadores a seguir traballando sobre o audiovisual, a seguir levando a cabo este tipo de traballos ensaísticos que me parecen moi enriquecedores para a nosa cultura.